aporta basicamente unha visión distinta. A ver, cualquera que sea o medio, sempre cando tenga xornalistas novos ou expertos novos, dá visións distintas. Nese aspecto, todo que sea plural está ben. Desde o punto de vista próximos ao país, xa hai medios que os tocan, pero, bueno, tocará dunha forma distinta, e creo que nese aspecto a pluralidade é moi importante, que haya puntos de vista distintos. Esa é a súa principal función. Os directores así tendrán os seus propios criterios, eu son un mero colaborador na medida que poda botar unha man, pero me gustaría que foras unha especie de xornal, non que dera noticias, sino que comentara as noticias. O sea, eu creo que o xornalismo de actualidade, de dar novas ao momento, eso claro, eso está, co internet así xa non ten moito senso, pero si o feito de reelaborar as noticias, de dar unha noticia, interpretala, explicala, e profundar nela, unha pequena ou unha amplia explicación desa noticia. Nese aspecto creo que é innovador, porque os xornais moitas veces tenden a inmediatez e a dar noticias moitas veces que vayan das sendas e non as reelaboran. E creo que podría ser positivo neste aspecto, sempre cando non se centren nesa inmediatez, para iso están as páxinas web, senón coller os temas e interpretarlos en clave galega ou en clave nacionalista ou en cualquier clave que sea de interese para o país.